Bos días, chámame Raquel e imos vos contar a historia dun guerreiro moi famoso polas súas vitorias. El gustaballe guerrear, pero o que máis desexaba no mundo era vivir en paz, no seu país e coa súa xente. Chamábase Viriato e foi o xefe dos lusitanos. ¿Conocedes a palabra lusitanos ou lusos? No. Pois é o nome que se lles dá aos portugueses porque se chamaba o territorio deste pobo que estaba no norte do actual Portugal, en terras de España, fronterizas co país vecino, entre Amores e Salamanca de Extremadura. Vivían de forma sincera e só tiñan o imprescindible. Eran pastores que posuían cabalos e cabras. Os mozos dedicábanse a guerrear cos seus vecinos para conseguir algún botín. Realmente, o único que querían era ter máis terras para poder cultivar e vivir en paz. Os seus inimigos eran os temibles romanos. Estes querían dominar todas as súas riquezas, xa que eles pensaban que tiñan un exército moi ben organizado. E ademais, vou vos contar un segredo. Eles pensaban que todos querían ser, falar, vestir, comer como a eles, e que ser cantas cousas máis. E, por suposto, chegaron os lusitanos. Como xa vos dixen antes, o seu líder diría: veredes, a historia de Viriato comeza cando un general romano os quiso enganar. Convenceu aos lusitanos de que lles daría terras fértiles, aquilo que máis desexaban, se non se resistían ao seu exército. Comezou por reuniros a todos, e cando xa estiven todos juntos foi cando os atacou por sorpresa porque estaban desarmados. Matou a moitos neles, e outros tantos vendemos como escravos. Pois non a todos, porque algún escaparon. E a que non sabedes quen escapou? A Viriato. Viriato, na súa guerra contra Roma, tivo que facer moitas filigranas, pois tiña menos homes e peor armamento. Os seus xinetes adoraban o seu xefe porque era listo, forte, atrevido, valente. Non era presumido, nin quería ser rico. Por iso, cando repartían o botín, el non quería nada. Unha vez, miles de romanos tiñan moi case rodear e xa daban por feito que viñan a atrapar. Daquela, organizei os meus xinentes para que se dispersasen en outras direccións. Eu fun cos da pé. Entón, os manos, cheios de rabia sen saber que facer, logo reaccionaron. Comezaron a perseguirme. Eu entón parei os meus xinetes e íbamos simular que nos íbamos a enfrentar contra eles. Pero só era unha estrategia para ganar tempo para que os xinetes que iban a cabalo se escondesen e os que iban a pé desde ese tempo para escapar. Entón, antes de nada, eu marchei por un camiño cheio de pedras, buracos e barrancos e non foron quen de seguirme. Acordadevos que vos dixen que coñecía moi ben os seus camiños. E aqueles que foron capaces, aniquileinos. Noutra ocasión, nós, os romanos, volvemos creer que estábamos a punto de atraparlos, pero o astuto Viriato saiu correndo con algúns dos seus hombres que era un grande bosque, e cun centro de seus xinetes saiu nos encontro. Cando nós celebramos a victoria, o astuto Viriato saiu correndo para o monte, e nós que xa sabíamos que era unha trampa, corrimos detrás deles en pensar que nos metíamos nunha rateira. Morreron máis de 5.000 soldados nosos. Podedes imaginarvos as ganas que tiñamos de collelos e vingarnos, pero sabíamos que na guerra non podíamos contra eles, e tamén sabíamos que eles só querían a paz. Entón, decidimos tenderlles unha trampa. Ofrecemos un acordo, pero o que en realidade queríamos era subornar os seus soldados para que o matasen. Esa mesma noite, entraron onde o seu xefe dormía, clavaronlle un puñal no pescozo, que era o único sitio que non tiña protegido, e morreu. Cando os romanos lles pediron o diñeiro que lles ofrecera, a súa resposta foi: Roma non paga traidores. A frase soa ben, Traicionar que confía en ti está moi mal. Abusar dos demais porque ti és máis forte que eles é horrible. Vivir en paz, rodeados de amigos e amigas, facendo cousas divertidas como escritar historias, iso sí que está ben.